Buenas tardes a todos y, bueno, darlle las gracias al Consejo de Cultura Galega por esta invitación, ¿no? Bueno, vamos a contar un poco en qué consiste a proposta. Eu desarrollarei un pouco a cuestión urbanística e a base conceptual, ¿no?, en a que se apoia toda a proposta. Bueno, a primeira imaxe que estades vendo é un plano dos primeiros que ten Vigo, é do século XVII. O traio por unha cuestión moi elemental. É que neste século xa se veían as trazas do que sería despois o ámbito da panificadora. Esta especie de xamón que tedes aquí, que se ve aquí, xa se está vendo o que vai ser o ámbito da panificadora. Isto vai ser a calle Finisterra, está a calle Cachamuiñas, a calle Santiago. Ahora. No, pero aí, tampouco lo bajei. Aí, está, pinta. A ver. Vale. Ahora lo veis, ¿no? Sí, lo veo yo. A ver. Esta especie de xamón é a posición da actual panificadora. En este plano do século XVII xa se veían a traza do que vai ser o ámbito. Esta é a futura calle Cisterra. Falperra. Esta calle Falperra, esta calle Cachamuiña, esta calle Santiago. Esta zoa é onde vai estar o futuro concello, ¿no? Pero xa nos está dando as trazas do que vai ser despois a morfoloxía da que vai surgir a panificadora, ¿no? Bueno, todo isto, esos dos castelos, o de abaixo, o castelo de San Sebastián, e o que está aquí situado o castelo do Castro, ¿no? Esta imaxe que veis agora é dos finales do século XIX, en el que o castro estaba baleiro alrededor, ¿no? Non tiña nada, ¿no? Era completamente un espacio sin árbores, sin nada. Bueno, finales do século XIX, comezos... Bueno, esta esplanada que vedes aquí é onde se vai situar no futuro o concello e a panificadora. O traemos, entre outras cousas, para que se vexe bueno, como se vai a ir transformando de maneira sucesiva o espacio e o existente xa, desde o século XVII, está marcando xa certas pautas do que vai suceder despois, ¿no? Bueno, esta foto está sacada desde o que chamaban o campo de Granada, que é a zona que ocupa máis ou menos o actual concello, a Praza do Rei. Como vedes, era un espacio con moitos árboles, é un espacio que teña certo sentido lúdico, a xente iba a pasear, bueno, facíanse festas, feiras. Esta zona de aquí é onde se situará despois a futura panificadora. Este espacio público, porque era usado por todos os vigueses, espacio arborado, é unha das cuestións que intentaremos recuperar despois, como novo espacio, a nova conexión con o edificio da panificadora. Esta imaxe que tedes aquí é máis ou menos o mismo, o campo da Granada, cando se despedía al regimiento de Murcia, en 1920, pero, bueno, xa vedes que o castro estaba completamente baleiro, pero o sentido festivo que tiña todo ese ámbito, ese espacio baleiro, pero que tiña un sentido público, ¿no? Este Vigo, a comezos de siglo, máis ou menos, o Porto está todavía por facer, e o Porto, o barrio do Berbés, ¿no? A maioría destas casas da primeira liña todavía se conservan. Se vades por Vigo e vades ao barrio de Berbés, veredes que moitas desas fachadas se conservan tal cual. Bueno, se tedes na retina a imaxe anterior, veredes que se recoñecen perfectamente certas causas, ¿no?
Esta foto é de 1929, cando xa está feito os primeiros 4 silos da panificadora. Esta imaxen é moi importante. É moi importante para porque reflexa de unha maneira moi clara, moi transparente, a presencia dese edificio en Vigo. A presencia en esa línea, en esa skyline da ciudad, e que é fundamental para entender realmente o que é a panificadora dentro de Vigo. Esa ventana urbana que conforma o edificio principal e os silos ten casi 90 anos. Ahora mesmo ten un pouco menos forza, porque hai máis volúmenes, pero sigue estando aí. Esta imaxen é de 1951, xa están feitos os 10 silos, non? E, bueno, xa vedes aí a panificadora e a relación que xa empeza a mostrar con o Parque do Castro. O Parque do Castro xa empeza a estar arbolado. Se recordades o que acabades de ver, verías que aquí non había apenas vegetación. Xa se empeza a intuir como o edificio, un edificio industrial, está poetizando con a topografía e con un parque. Esta imaxen é, bueno, das primeiras fotos aéreas que se fixeron en Vigo e do bolo americano de 1936. Aí está señalizado o que é o ámbito, sí, o ámbito actual da modificación puntual. E, bueno, se ve aí a zoa colindante, como é un cruce de camiños, bueno, pues é donde actualmente se sitúa a Plaza do Rei, en esta zoa é donde va estar o zoo concello. Pero, bueno, como vedes, a panificadora é a maior peza de todo o ámbito que está definindo a foto. Unha peza potente de dimensión que en uns anos va cambiar, ¿no?, esa relación con a cidade, pero que está marcando todo o entorno tamén, a súa potencia, ¿no? 1973, aquí xa aparece o novo concello, ¿no? Bueno, a suposta plaza situada diante, cortada por un vial e, bueno, que divide en dos partes, aparcamiento, unha especie de zoa verde, pero, bueno, neste momento a panificadora todavía sigue funcionando, ¿no? En 1979 a panificadora acaba de pechar, bueno, levaba 10 anos pechada, o espacio apenas cambia, unha estrutura, ¿no?, o espacio colindante. 2003, aquí se aparece a Plaza do Rei Vixente. E a nova, esa Plaza do Rei nova, pois crea unha serie de problemas urbanos, non? E é que, se a partir desta cota, máis ou menos, a calle Cachamuíñas se reúnde e crea unha conexión con a nova plaza, que está elevada, pois bastante dudosa. A nivel urbano, a conexión peatonal desta calle, da calle Cachamuíñas con a Plaza do Rei, é moi dudosa. Incluso, desde o Paseo de Granada, que é esta calle de aquí, non tiene unha relación clara ou fluida, non acaba de conectarse realmente. Bueno, estou comentando isto porque a nova intervención intenta, é un dos problemas que intenta resolver, crear unha conexión clara e potente á Plaza do Rei. Bueno, esta é a situación 2017. Está señalado o que é o ámbito da modificación puntual e o que está en azul é o Plan Especial de Reforma Interior, o PEPRI. Bueno, aí se ve, se aprecia claramente a situación estratégica, o que comentaba a concellada, que a ubicación é moi estratégica, non? É un punto que sirve de articulación entre todo o casco vello, o Parque do Castro, ao mesmo tempo,
está en contacto con a Plaza do Rei, con o Concello. É un elemento que está sempre no medio de moitas partes da cidade, ¿no? E xusto aí en centro, no centro, ¿no? Esta imaxe é do ano pasado, aunque parece mentira, pero bueno, ten que ver con o que comentábamos antes do skyline da cidade, ¿no? E a presencia que ten o edificio desde desde o porto, está sacado desde o porto, non sequera está sacado desde máis lexos, ¿no? E se ve claramente a presencia do volume no skyline da cidade. E a relación que ten con todo o Parque do Castro. Bueno. Unha das primeiras decisións que pensamos na proposta, cando estábamos pensando o proxecto, o primeiro era conservar esa imaxe que acabamos de ver, o skyline da cidade, ¿no? Outro era conservar o propio edificio, porque entendíamos que tiña calidad suficiente para comercera. De feito, pensábamos que era un magnífico exemplo de unha época que é a base da arquitectura actual, que é a época do movimento moderno, ¿no? Esa limpieza volumétrica e espacial, pensamos que era que había que conservala e que ademais servía de unha base moi boa para cualquier tipo de equipamento. En foto además se aprecia claramente a potencia que ten toda a volumetría, a relación que ten con a plaza do concello que está detrás e o parque do Castro aí pegado, ¿no? O sea, un sitio ideal para un equipamiento, ¿no? Pero con a propia volumetría que hai, ¿no? Bueno, en esta imaxe se ve, está sacada precisamente para que se vexe claramente o problema actual que hai de falta de conexión entre a Praza do Rei e todo o casco vello. E como está esta franxa verde, está no medio, ¿no? Está cortando esa relación. Esta zona aquí son os actuais talleres da panificadora. A maioría están en ruínas, con árbores, bueno, moi mal estado. Pero como se vedes na imaxe, parece como se conformaran un certo conxunto, ¿no? E aí cortando esa franxa verde está a rúa de Santiago. Aí en medio, estreitinha, pegada á nova xerencia. Bueno, aquí se está vendo o ámbito da modificación puntual. Se está señalizando de maneira precisa, ¿no? Bueno, a panificadora, esa tira da manzá que está pechada, pegada aí a Praza do Rei, logo colle parte das rúas Cachamuiñas, toda que nos permitiu rematar de outra maneira as aceras, tanto de Cachamuiñas como de Falperra. Ese é o ámbito estrito da modificación puntual. Bueno, aquí xa estamos con que sería a proposta, ¿no? Do concurso e a que serviu de base para todo, de base para a modificación puntual, que é unha modificación puntual detallada, con unha ordenación detallada, ¿no? Bueno, se recordades esa foto que acabades de ver, pues recordaredes que aquí había unha manzá, aquí un trosalinte. Bueno, pues como vedes, o que se fixo foi limpiar, eliminar, conectar de unha maneira clara, transparente, entre o que é a base fundamental da panificadora e a Praza do Rei. Outra das ideas básicas do Concello, cosa da proposta, é crear un pequeno espacio de acceso desde Cachamuiñas, simplemente corrixindo lixeramente o cierre, e eliminando un pequeno volumen desta zona.
Interiormente, a actitude tamén é a mesma. Proxectar borrando, eliminando, quedándonos con o esencial do conxunto. Vale. Esta é unha vista volumétrica, é que se aprecia claramente, moito máis claro, como está concebido ese espacio de conexión. Non? A través dunhas rampas potentes, anchas, con pouca pendiente, que teñen como certa connotación simbólica, porque está cedendo a plaza do concello, casi ritual, non? Unha característica casi ritual. Bueno, están cubiertas por un emparrado que casi arranca do solo da praza, casi como unha continuación dela. Logo, inmediatos a esas rampas, está toda a zoa, a plaza arborada, de árboles de folla caduca. Este espacio de aquí. Bueno, en certo sentido, o proxecto era entender o conxunto como se fora volúmenes arquitectónicos entre árboles, ¿no? Entre árboles. Ah, todo isto, outra cosa que é importante, é que o propio xesto de xerar formalmente a rampa, ese zigzag, era como coser dúas partes da cidade, ¿no? E a extensión nos daba a pé a conectar esta parte da cidade con o xardín de San Sebastián, que estaba situado en esa zona. Vale. Esta é outra imaxe na que se aprecia a volumetría e que se ve a secuencia espacial. Non? A calle Falperra, arborada, o volume, o patio arbolado, o volume do edificio principal, outro patio, outro volume, espacio arborado, logo a rampa que conecta. Non? Se aprecia tamén a conexión potente con a rúa Cachamuíñas e o espacio tamén de acceso. Que hasta entonces a rúa Cachamuíñas, hasta ahora mesmo, é un espacio estreito, un tanto angosto e apretado. Non? De esta maneira tamén se melloraba esa cualidade, non? As cualidades da rúa. Bueno, este é un pouco o mismo, no que se aprecia, quizás, con máis nitidez, a importancia desa rampa, que é, en realidad, unha nova porta á Praza do Rei. ¿No? Por eso, o comentaba antes, que, en certa maneira, se intentaba resolver tamén un certo problema que ten a rúa a praza actual. ¿No? Bueno, esta é outra vista, na que se aprecia a seriación, eso, do que falamos antes, ¿no? Das zonas arboladas, as rampas, os árboles. Bueno. Outra, na que se ve esa conexión, ¿no? A Praza do Rei, o emparrado, os árboles e a volumetría da planificadora. Aquí outra vez, un pouco o mesmo. E esta está sacada, máis ou menos, un pouco desta praza, non? No que é un emparrado, casi desde a altura da praza, se entende casi como unha extensión da mesma, non? Aquí, bueno, os árboles serían de folla caduca, entonces según a estación, cambiarían a matiz, non? En primavera, en verán, pues, os árboles subrayaría, en certa maneira, a volumetría da planificadora despois. Pois, había outra idea, había unha idea que nos gustaba, ¿no? Era o feito de que, cando alguén entraba na praza, subindo para as rampas, era como salir do vexetal para entrar no vacío, no espacio valeiro da praza. E ao salir da praza, salías entrando no verde, ¿no? Na vexetación. Nos parecía unha idea suxerente. Era un pouco o que supón, o que estamos falando ahora, ¿no? As partes que se van eliminar de actual morfoloxía, ¿no? Este é un pouco o mismo, pero na que se aprecia a relación da Praza do Rei e toda a ría, ¿no?
en realidad, al eliminar todos esos pequeños volúmenes, se está revalorizando a relación da Praza do Rei con toda a ría e as vistas, ¿no? En relación con todo o espacio paisaxístico, ¿no? Que se revaloriza con todo isto. Bueno, se potencia esa gran ventana, gran fiestra urbana, que como un icono en Vigo, ¿no? Bueno, desde un punto de vista oposto, desde mirando desde o mar, este sería o alzado, ¿no? da proposta, en el que se aprecia, bueno, pues, o edificio Fitzperra, os volumes de la planificadora, desde o concello. Se aprecia como se fuese una serie de planos sucesivos, ¿no? Cada un con una profundidad. Ao mesmo tempo, tamén se ve como o comenzo da Rúa Santiago é un pouco a porta a todo o conxunto. En realidad, a proposta se está apropiando de toda a manzá. Non solamente é un espacio que conecta con a Praza do Rei, sino que ten máis amplitude. Outro detalle que se debe comentar aquí é a eliminación deste volumen que está ao final da calle Fisterra e que permite, entre outras cousas, unha relación máis adecuada con o Parque do Castro, que é isto que sucede aquí. Esa, toda esa topografía que aparece aí. Bueno. Esta é unha imaxe tamén do ano pasado en que se ve, está subrayando esa relación do edificio da panificadora con a vexetación do Castro. O edificio, de unha maneira consciente, inconsciente, está poetizando con a vexetación e con a natureza. De acordo? Esta outra imaxe desde o castelo de San Sebastián, ¿no? E tamén o edificio principal, e os silos da panificadora, como teñen esa relación plástica con os árbores do Castro. Esta imaxe xa viramos antes, pero está subrayando como os espacios baleiros, os espacios libres, se poden entender como unha extensión da vexetación do Castro, ¿no? Creíamos que era moi importante que o espacio baleiro, o espacio libre, sempre estuviera conectado con a peza do Castro, que era unha peza fundamental, ¿no? Esta é a Rúa Fisterra, na que se mostra o mesmo que acabamos de falar, ¿no? Simplemente ao nivel da rúa, ¿no? Ao fondo está os árboles do Castro. E isto que aparece aquí é un volumen que vai desaparecer, ¿no? A Rúa Santiago, se está mando, o que aparece marcado é zoas que van desaparecer, pero se aprecia a potencia da volumetría da panificadora, ¿no? Bueno, isto sería como vai quedar a rúa de Santiago, como se transforma con un novo espacio, ¿no? Como cambia radicalmente, se transforma nun espacio potente que conecta a panificadora con un novo concello, ¿no? Ali ao fondo, os árboles dos que falábamos antes e que conectarían con os xardins de San Sebastián, de acordo? Bueno, esta imaxe é da calle Cachamuiñas, na que está marcado o que se eliminaría por parte do peche, as aceras se ancharían, e este é o comenzo da calle Santiago, que, como vedes, ahora mismo está casi empotrado aí o edificio da xerencia, ¿no? E iso daría pé, pues, a isto, que sería un pouco como quedaría o equipamento, ¿no? Unha vez
construido y executado todo. Bueno, antes ya se explicó María José Francisco un poco que al ser un edificio de panificadora, pero explicou antes María José e María Francisco cales eran os edificios da panificadora, non? Pero vamos a facer un pequeno recorrido por cada un deles. Entón, me parece interesante identificarlos antes un pouco, non? Vamos. O edificio que vamos a chamar como principal, este edificio de aquí, donde este ala dedicábase basicamente a donde estaban situados os hornos, non? Que a chimenea identifica esa posición. E despois este outro, que é o edificio transversal, pues nel basicamente se facía a moenda do gran, non? A selección, unha vez que se facía o moído do gran, pues se facían a selección da fariña e do salvado, non? Logo está este outro edificio que son os silos, que na parte de arriba ten unha sala que se chama sala de distribución. Encima da sala de distribución hai un pequeno recinto que estaba a maquinaria do ascensor, e máis arriba un espacio que se chama atalaya, non? Que a única función que tiña era a de servir como mirador, non? O sea, xa alguén que tiña montado aquí o negocio, aparte de pensar nos cartos, tamén estaba pensando na posibilidade que o edificio servira para deleite tamén das vistas do entorno, non? Por aquí, pola parte de atrás dos silos, están ahora mismo situadas unhas pequenas vivendas que eran de empleados da panificadora, non? Este outro edificio que vemos aquí é o que era a enfermería e se colocou, é dos últimos edificios que se construíron aquí. E por último está o edificio da Falperra, que é un edificio que se fixou en dúas fases. Esta primeira fase, a primeira fase corresponde máis ou menos a esta zona de aquí, e despois xa con a fábrica de pensos, pues, se fixou este outro ala, non? Nos a hora de plantexar a estrategia un pouco do concurso, xa iba a parexa o que é, a solución urbana, que comentou un poquinho antes Celso, con cales eran as intervencións que íbamos a facer en cada un dos edificios, non? Entón, o primeiro, entendíamos que tiña que ser un traballo case de cirurgia, non? Donde íbamos a extirpar unha serie de cousas que nos parecían molestas ou que interferían un pouco na arquitectura que realmente nos parecía importante, e logo había a necesidade de colocar unha serie de prótesis que foran resolvendo cousas que co que teñamos non nos chegaba, non? Pasa, se faz o favor. Este é o edificio primeiro que fai Manuel Gómez Román con Otto Werner, con un enxeñeiro alemán. O edificio realmente, cando se coloca aí, non ten interés ningún de solucionar ningún tema urbano. Simplemente son edificios que teñen unha estrutura, é casi máis importante a estrutura que o resto do edificio, non? Naquela época había a costumbre de ornamentar moitos edificios, e aquí o único interés que ten o edificio é que sirva para o que está pensado, que é para a producción industrial. Entón, os espacios se pensan nese xeito, a tipoloxía do edificio é unha tipoloxía coñecida por todos de edificio industrial, non? Cuberta dúas augas, onde se coce o pan, e aquí, pois, neste outro volumen onde, digamos, se moe o gran, non? Neste punto de aquí é onde estaba situada, pois, o que era a tenda do pan. Estes galpós que vemos aquí atrás, pois, eran os talleres de maquinaria para o mantenimiento e para a fabricación de algún mecanismo que facía falta para o que era a fábrica, non? Con posterioridade, o edificio fan, me parece que se remata no ano 1924 aproximadamente, e despois, a medida que van pasando os anos, van facendo falta cubrir outras necesidades, e se vai ampliando, non? A ampliación máis importante,
que se fai, bueno, é que vai ganando en altura este corpo de aquí, e van aparecendo plantas novas nesta zona, nesta outra zona, non? Estas fotografías a nos servironnos para despois facer unha proposta de, digamos, dos volúmenes, non? Da nova panificadora, non? Pasa, se faz o favor. Bueno, isto era a situación dos silos xa nos anos, finales dos anos 50, non? Pero os primeiros 4 silos, que son estes de aquí, fanse no ano 1929, parece que é. E despois se fan outros 6 máis, que son estes que están aquí en construcción, e que teñen a peculiaridade de que, eu creo que das primeiras veces que en Galicia, e quizás en España, se utiliza a técnica de encofrados deslizantes, non? Son os silos que teñen 10 centímetros de parede de hormigón, e despois, bueno, pois, a medida que se van executando, o encofrado vai subindo, non? Se volve o hormigón ao outro tozo, hasta que se remata o silo a 25 metros de altura, e se cubre, non? Hai unha peculiaridade dentro destos 4 silos de aquí, que neste espacio de aquí abaixo, onde falaba antes María José, que había unha serie de tolvas e tal, entre eses silos aparece un ascensor triangular, que servía para chegar desde que era a zona das tolvas hasta a sala esta de distribución, non? As conexións que ten os silos con o edificio, unha é aérea por esta pasarela de aquí e outra é subterránea por aquí abaixo. Pasa, Celso, por favor. Bueno, esta é a situación da panificadora nos anos 60, onde, bueno, estaba en moi bon estado de conservación, non? E, ainda que todo, o sea, cando se fala da panificadora, se atribuye a Manuel Gómez Román, interviron outra xente, non? Aquí un ingeniero que se chamaba Antonio Fernández, me parece que era, e logo o edificio abaixo da Falperra era de Antonio Román. Bueno, vemos aquí esta cuberta inundable. Isto era unha característica da arquitectura da época na arquitectura europea, non? Que falaba antes Francisco. O sea, a misión que tiña este tipo de embalse de auga era basicamente regular térmicamente o interior do espacio, o sea, do edificio, porque era onde se estaban almacenando os sacos, non? Me imagino tamén que tería unha función nun momento dado de contraincendios, non? No suposto de haber un incendio aí no edificio, pois é moi fácil traspasar a auga da cuberta hacia outras partes do edificio. Pasa, si por favor. Bueno, isto é o aspecto que tiña a panificadora cando estaba en producción, non? E, bueno, tamén vemos cousas que eran moi características daquela época, non? Que son, bueno, pues, as estruturas de formigón con vigas de canto, un pouco respondendo ao uso que ten o edificio, non? Un edificio que é un almacén, pois pues, ten que ter unha estrutura potente, non? Pasa, por favor. Isto era cando estaba montando un dos fornos da panificadora, non? Pasa. Bueno, o primeiro edificio que vamos falar dele é o almacén, non? O almacén está construído con o que son os cerramentos con as fachadas con muros de perpiaño de pedra, forxados de hormigón. E aquí, bueno, vemos un pouco vemos o que eu comentaba antes, non? O sea, esta cuberta está inundable, pero hai un trasvase de auga desta cuberta a esta outra que nun momento dado, pues, bueno, se pode comunicar, non? Unha ca outra. E aquí vemos a dúas pasarelas, non? Das que ten agora na actualidade o almacén. Pasa. Bueno, planta baixa do almacén con esta estrutura que, bueno, que nos parece que é interesante, non? E que está, eu creo que se debe de manter na medida do que se poda manter, non? E despois, esta é a planta alta, que ten estas curiosidades que antes falaba María José, non? O sea, o maquinillo ese, o paisano conducindo o maquinillo, pois nada, viña todo por aquí, atravesa esta curva que pega aquí, para poder salir afora, e volve a entrar na outra ala, non? A coller os sacos e traerlos hacia estas zonas de aquí, non? Se fixades, este edificio é como moi hermético, non? O sea, ten, únicamente ten, entra a luz solamente por este, por a fachada esta de aquí, non? Que dá ao patio este. Pasa. Bueno, o edificio principal, pois, é este de aquí, non? Esta é a visera de formigón que falábamos antes, que falaba María José, que facía unha especie de soportal nesta zona de aquí, non?
Bueno, unha visera que realmente é bonita e interesante, pero que está moi, moi deteriorada a nivel estrutural, non? O problema normalmente que teñen estes formigós é que son moi porosos e pouco compactos, non? Co agravante de que as armaduras apenas teñen recubrimento ningún, non? Entón, ao estar donde ao lado do mar, o ambiente é un ambiente moi agresivo, e é moi fácil que ese ambiente se poña en contacto coas armaduras a través do hormigón, que é moi poroso. Esas armaduras oxídanse, oxidarse, aumentar de volumen, o hormigón reventa, non? Entón, hai zonas que se conservan bastante ben e hai outras zonas que, como estas, que eu entendo que non son recuperables, non? Pasa, se faz o favor. Este é o interior xa do edificio principal na planta baixa, onde están situados, esta zona de aquí sería onde están situados os fornos, que parte deles, eu creo que xa foron expoliados, non? E vemos pois, que hai zonas da estrutura que están ben e hai outras zonas pois, que habrá que tomar decisións sobre elas, non? A chimenea, que a vemos a través do que é a cuberta de madeira, non? De unha estrutura de madeira, non? Pois tamén, bueno, se ve que está en unhas condicións un pouco malas, non? E habrá tamén que refacela, me imagino. Dale. Isto sigue sendo a mesma zona, xa unha vez pasada a zona onde están situados os fornos, e aquí ao final vemos onde iba situada a tenda do pan, non? E se ve como son estes espacios, non son espacios que teñen moita iluminación, porque teñen as dúas fachadas ocos, non? E despois aparecen elementos singulares como poden ser estas escaleiras, non? Que comunican esta planta con a planta que está situada nesta zona de aquí arriba, non? Este xa estamos ahora no edificio transversal, no alto. E no edificio transversal era onde se producía eso que comentaba eu antes do moído do gran e da selección da fariña, non? Se iba separando a propia fariña do salvado, eso se facía con unha serie de tamices e de maquinaria, non? E logo, pois, había unha serie de mecanismos que eran os que iban trasladando o material dun lado a outro, non? Neste edificio, as primeiras plantas están con un forxado de formigón, e logo veremos que nas plantas xa de máis arriba pois aparecen unhas estruturas de madeira, non? Pasa, se faz favor. O sea, estas estruturas de madeira se están pousando pois nunha viga central que ven por aquí e nunha serie de pórticos que veñen deste xeito, non? Isto é a planta, me parece que é a planta cuarta, e despois aquí xa está a planta baixo cuberta, a que corresponde esta foto, non? O sea, aquí está, a cuberta está solucionada con unhas cerchas de formigón, e aparecen este tipo de cousas que a mí me parecen preciosas, non? Ao fondo desta sala, o sea, alá, están situados outros silos máis pequeniños que teñen o único elemento, digamos, ornamental que ten case o edificio, non? Pasa, se faz favor. Son estes silos de aquí, non? Que evidentemente non están comunicados co interior do edificio, porque son silos, non? Pasa. Bueno, o edificio dos silos, non? O edificio dos silos, desde esa última planta que estábamos vendo, donde está a cuberta, estaba formada por unhas cerchas de formigón, pois hai unha pasarela que conecta coa sala de distribución, non? Pasa, se faz o favor. Bueno, isto é o que falaban. Isto vai ser a pasarela, sala de distribución. Aquí hai unha galería que comunica, bueno, que circula, se circula por encima das tolvas, dos hilos estos de aquí. Isto é a sala onde está a maquinaria do ascensor e aquí arriba, pues, isto é a atalaya que simplemente a única función que ten é poder ver desde aquí a Ría de Vigo, non? Dalle. Este é a pasarela. A pasarela está formada por dúas cerchas de formigón que veñen facendo o antepeito desta fiestra de aquí. Vai a cercha por un lado, cercha por outra, e aquí ten un chan de madeira, non? Isto é a sala de distribución, e aquí, bueno, pois, se repite un pouco que xa vemos noutras zonas do edificio, non? Unhas estruturas que teñen un certo interés e algúns elementos singulares que a mí me parecen que están moi ben e que merecen ser conservados, non? No que se faga aquí.
pasa. A mesma zona da sala de distribución, aquí hai unhas escaleiras que comunican ca parte de arriba dos silos, esta leva xa ao que é a terraza de a primeira terraza de que hai encima dos silos, non? Aquí vemos este elemento triangular, por aquí por onde colaría o que é o ascensor, non? O ascensor triangular. Pasa, se por favor. Esta é outra sala máis que hai encima da sala de distribución, isto é a galería que comunica a parte de arriba de todos os novos silos, non? Dos seis silos esos que tiñamos adosados aos catro primeiros. Dalle. Bueno, isto eu creo que ten moito que ver co que falaba antes Celso, non? O sea, a panificadora, pois igual como interés arquitectónico do edificio en sí, se estudiáramos como algo aislado, non teria interés, pois igual, moito máis interés que outros edificios. Non? Pero eu creo que realmente cando unha recorre e ve todo este tipo de espectáculo, non? E de vistas, que eu creo que isto merecería que calquer ciudadán de Vigo ou calquer visitante de Vigo, non? Pois poidera ver a cidade e o entorno da ría desta maneira, non? Aquí, nesta foto de aquí, pois estamos vendo un pouco os tres niveles que ten a terraza. Ten un primeiro nivel aquí, un segundo aquí e un terceiro xa arriba na atalaya, non? Ao que se chega por unha escaleira que xa é exterior e que sirve o que é o mástil este central para soportar o que é o pararrayos, non? Isto que vemos é a pasarela que conecta, non? Bueno, un pouco falando do mesmo de antes, non? O sea, ter un edificio que sirve pouco para entender, para subirse a ele tamén, entender a cidade, o porto, a ría, o entorno, non? Me parece que é xenial. Dalle. Bueno, pois hasta isto é a balaustrada da panificadora, que hasta poetiza tamén con o que é a ría e con o que son as cidades, non? Bueno, isto é unha visión desde arriba, desde a atalaya, e aquí estamos vendo toda a zona da Horta do Cura, porque se chama isto, o porto, as cíes, pois os povos que ten da ría todos, non? De aquí. Bueno, isto é o edificio da calle Falperra. Este é de Antonio Román. Bueno, é un edificio que ten unhas características moi moi peculiares, non? Da época, non? Porque, bueno, isto recorda a influencia alemana importante. O sea, este edificio podría ser perfectamente casi de Speer, non? De dos arquitectos estos que traballaron para Hitler, non? Estas cousas. Bueno, a fachada tamén é toda de perpiaño, de pedra, e ten as carpinterías son prefabricadas de formigón nas plantas de arriba e son metálicas nas da baixo, non? Realmente o que é espazo de producción pois sería esta planta de aquí e este volumen máis alto que é onde están situadas as tolvas. Non? Logo, estos locales de planta baixa de por aquí funcionaban casi dunha maneira independente e moitos deles pois tiñan un altillo que era o que resolvía, digamos, esta doble altura. Non? Despois por aquí, como a calle, a rúa vai subindo, pois xa simplemente eses locales se limitan a unha planta. Non? Nesta zona de aquí, ainda que non o vemos, hai un añadido dos anos 70 ou 60, por aí. Vale? E despois aquí ao fondo está o edificio que comentaba antes Celso, que era a Casa do Guarda, e que, bueno, ten unha arquitectura que nada ten que ver con todo isto de aquí. Non? Pasa, se faz por. Isto é o interior do edificio. Bueno, esta é a zona central onde están as tolvas, que sempre, o sea, está a presencia esa da estrutura, non? E, bueno, con elementos singulares, como pode ser a escaleira esta de aquí. Despois hai as naves xa que son, digamos, como con unha estrutura máis sinxela, pero que, bueno, non deixan de ter o seu interés, non? Esta é a nave que dá hacia o lado, bueno, digamos, donde o edificio ten máis altura, non? Pasa. Logo, se nos vamos a outra ala do edificio, pois vemos que, bueno, que aquí era a parte máis antigua, está solucionado cunha estrutura, cunha coberta un pouco máis extraña, non? Non é a dúas augas, bueno, ahora mesmo está coberta con as uralitas. E logo están estas cerchas metálicas, pois que tamén me parece que están ben.
hai unha peculiaridade do edificio, claro, como a calle vai, a rúa vai baixando, pois o edificio tamén se vai escalonando, non? Entón, eso vai ser un hándicap de cara a resolver o programa dentro do propio edificio, non? Casa. Bueno, outra cosa que nos parecía super importantes na panificadora, tan importantes casi como que o que era os volúmenes da panificadora, eran os vacíos, non? Os vacíos iban a estar condicionados polo que se fixera nos volúmenes. O sea, se nós decidíamos dar máis alturas por aquí, pues, en principio estábamos penalizando todo o que era a iluminación destes patios, non? As zonas de sombra e todo eso. Entón, bueno, esta é da visita que fixemos con o Concello aí a Vigo, non? Bueno, este é o patio dos silos, que simplemente é un detalle. Ahora mismo, bueno, pues a vegetación se está apropiando un pouco do silo. Eu creo que, bueno, se algún día se intervenga aquí, que esperemos que sí, pues, bueno, casi debía de pasar tamén este tipo de cousas, non? O sea, un pouco controladas, pero ben, non? Pasa. Bueno, este é o patio de entrada, que é onde está situada a báscula. Este é a calle cuberta, non? Estas cousas están dando pistas tamén, non? De cara debe ser a intervención. O sea, a hora de escoller un pavimento, pois nos parecía que igual non estaba mal poder repetir o que xa hai, non? Que é un adoquín, que é onde a erva crece medra entre as xuntas do propio pavimento, non? Este outro é a parte de abaixo do edificio principal. Bueno, isto queda como en semisótano, porque nos por aquí entramos a cota, pero logo na parte de atrás do edificio está metido contra a terra, non? Vas. Bueno, esta é a proposta que xa comentou antes Celso, e nada, simplemente aquí eu creo que o que debíamos de ver que era o que quitábamos nós, non? Entón, nesta zona de aquí desaparece o que é a casa da guarda para poder ter un ámbito de acceso a panificadora, que non sexa unha acera de, bueno, que non sexa unha cousa de 1,5 metros de ancho, sino que teña un ámbito, vale? Aquí desaparece ese volumen que estaba tamén a maiores na zona esta, resolvese todo isto con a cuberta das augas que xa está feita, pero que, bueno, que hai zonas que non que habría que modificala, non? Na forma. E despois, nesta outra ala de aquí, do edificio principal, retiramos o que son as plantas que hai a maiores, deixamos a volumetría casi inicial do primeiro proxecto que fai Gómez Román, vale? Facemos unha depresión aquí do ámbito do patio dos silos, todo isto baixamos un pouquiño, para poder facer unha entrada a nivel de patio ao que é o edificio, ¿no? Que logo comentarei máis adiante. Pasa, se vos, por favor. Bueno, nada, aquí simplemente mención a isto, ¿no? Que o que é a acera, pois, bueno, ahora mismo isto ten 1,5 metros de ancho, entón nos parecía que retirar, botar un poquinho hacia atrás para mellorar este ámbito, pois sempre axudaría, ¿no? O mismo facemos aquí na calle Falper. Se amplía un pouquinho que é a acera, desa maneira, pois, nos permite tamén plantar árbores tamén de folla caduca e que, digamos, dignificar un pouco o que é esa aproximación ao edificio. Pasa. Bueno, isto xa é parte, planos da proposta do edificio, non? Unha vez que tiñamos claro de que maneira íbamos intervir aí, o que nos dedicamos foi a facer unha vez feitas esas estripacións, o que nos dedicamos foi a ver como resolvíamos basicamente accesos, ¿no? Despois intentar encaixar o programa que nos daban as bases do concurso logo encaixar parte do programa que digamos que propuxemos nós, ¿no? Entón, bueno, a primeira decisión foi casi resolver os accesos. Entón, os accesos, bueno, pois sabíamos que íbamos a seguir entrando polo que é a zona donde se entra ahora a panificadora, nesta posición de aquí. Aí hai un portal que ponga panificadora, moi chulo, que habrá que manter, ainda que, digamos, nos cepillemos aquí o que é a parte esta de cierre da panificadora, nos parece que é interesante ese portal, non? Bueno, a entrada sería por aquí, e logo tamén nos gustaba xugar con que se pudiera facer unha entrada
ven a cota, seguindo este recorrido de aquí, ¿no? Porque esto se sube en rampa, entonces entraríamos aquí en un patio y desde este patio podríamos llegar a este hall de aquí, que es donde está a zona de entrada xa ao edificio, ¿no? O ven, poder ver por esta outra zona de aquí, e aquí facíamos unha plataforma escaleira exterior que nos iba a permitir subir a este punto de aquí, entrar ao edificio, vir aquí aos silos, que logo explicarei para que sirven, e outra alternativa era poder conectar ca calle Santiago co este espacio novo que facemos aquí, non? E que á vez serviría xa de conexión peatonal con o que é as rampas que nos levan á Plaza do Rei. Non? Entón, bueno, unha vez que chegamos aquí, estamos xa dentro do edificio, temos un ala que estaba destinado ao espacio de coworking, pero sempre estas cousas sempre están pensadas de maneira que en calquer momento, pois se eso non nos interesa telo aquí, poderlo cambiar, non? Bueno, esta ala toda estaba pensada para a zona de coworking con unha serie de despachos, unhas salas de reunións, unhas zonas para, bueno, para un pequeno zona de salón de actos, digamos, e uns aseos aquí ao fondo, non? O que é a chimenea, pois se deixa aquí exenta, sin que interfira nada nele, que, bueno, pode servir un espacio de espera ou de charla, non? Mentre a xente anda por aí. Aquí estaría a zona de control, que non comentei antes, e despois, bueno, este outro ala estaba destinado a, o tiñamos pensado como unha zona de zonas de ensayo para músicos con unha saliña tamén un pouco máis grande para poder facer algún tipo de acto aí, non? Aquí van unhos aseos que poden funcionar tamén nun momento dado como unha especie de camerinos, porque a idea tamén é que, bueno, que aparte de músicos poida haber aí pues, grupos de teatro, de danza, este tipo de cousas, non? Situamos unhas escaleiras aquí ao fondo que é a que nos vai comunicar con as demais plantas do edificio este transversal que está posto nesta posición, non? A maiores poníamos aquí fora un ascensor, que este se pode coller desde a planta baixa ou desde esta mesma planta, e nos levaría as plantas de enriba, non? Este ascensor vai pola parte de fora do que é o edificio e, digamos que, axuda tamén a potenciar esos recorridos que falábamos antes, de maneira que a xente, cando vai subindo, pois vai habendo, a través do que é a fiestra esta de tal, a ría, non? E así é o seu entorno, non? Ben, nesta outra zona de aquí, o único que facíamos era facer unhas pequenas perforacións no que son as paredes dos silos para que poidan ser recorridas por dentro, non? E que servir estes espacios como espacios de exposición, non? Neste silo de aquí, poníamos un pequeno ascensor e unha escaleira que veñen desde a cota do patio, non? De maneira que, bueno, calquera persona discapacitada ou sin ser discapacitada, pues, alguén que veña con un carrito dun cativo pequeno, eso, pues, poida coir este ascensor e poñerse nesta cota sin problema ningún. ¿No? Aquí houve a tentación, nun momento dado, de dividir ese espacio en altura, que son bastantes metros, de dividilo para poder, digamos, facer un mellor aproveitamento de eso. ¿No? Pero nos parecía que era importante tamén case percibir o espacio como que é, non? Entón, bueno, entendíamos que podía ser unha sala de exposición estupenda, que é onde pues, pondríamos cousas a unha zona accesible, e logo o resto para arriba, pois, pues, bueno, pues, quedaría como está, non? Como espacio vacío, non? Que habría que estudiar un pouquinho igual como iluminar eso ben, para que fuera un espacio interesante, non? Aquí vemos un pouquinho a sección do que estamos falando, non? Situados aquí os silos, este edificio en altura, a planta baixa que estamos vendo ahora, encima desta planta baixa aparece aquí o que é a zona de ensayo de danza e teatro, ¿no? E a chimenea nesta posición de aquí. Vale. Pasa, si faz o favor, Celso. Bueno, esta é a primeira planta donde aquí volvese a repetir unha serie de salas de ensayos para músicos. Decidimos poñelas aquí porque era un edificio como moi hermético, non? Entón, as salas de ensayo, pues, casi interesa que teñan poucas fiestras e poucos sitios que poidan estropear, o sea, cousas que poidan estropear o que é o sonido, non? Entón, bueno, pues nos parecía que este edificio podríamos facer unha serie de salas por aquí que quedarían ben, non? Aquí ao final do pasillo, aproveitando a pasarela que xa temos feita, pois aparecería esta sala que tanto podría servir para ensayo de grupos de teatro como de danza, non? Logo neste outro ala, pois nada, o único que mantemos aquí é unha zona de administrativa, non? Que sería seguramente facería falta para o que é o funcionamento de todo complexo este, non?
na planta de arriba, na superior, pois aquí xa pedía no programa pedían que puxéramos un centro de innovación gastronómica, non? Entón aquí, pois bueno, viñan unha serie de despachos que un pequena aula aquí que xa estaba relacionada con eso, non? Con unhos aseos nesta zona, uns aseos pequeniños. Paso. Como na planta de abaixo non nos chegaba a superficie para o centro de innovación gastronómica, pois decidimos aumentar tamén con esta outra planta de aquí, non? Para eso, que viñan aquí, bueno, pois unha serie de talleres para poder preparar alimentos e dar clase, non, de cociña aquí nestas zonas. E por último, na planta de arriba de todo, pois o que facíamos era colocar unha cafetería con vistas hacia todo o que era a ría, non? E a posibilidade de a través da pasarela comunicar con esta sala de aquí de bueno, que podría ser un mirador, non? E á vez desde aquí poder acceder ao que é as plantas de arriba da sala de distribución. Pasa, se faz o favor. Bueno, estas seccións pois un pouco explican a relación que xa veíamos antes na maqueta, non? É un pouquiño como edificio de alguna maneira se vai escalonando hasta chegar ao que é a Plaza do Rei, non? O sea, temos esta plataforma que é unha plataforma exterior, que é a que fai a escaleira, desde aquí podemos pasar á calle Santiago, e desde a calle Santiago, ven a través de escaleiras ou ven a través de rampas, podes chegar á Praza do Rei, non? Bueno, esta sección é similar á anterior, o que pasa que está feita polas tolvas e polo edificio de principal no ala onde está colocada a chimenea, non? Bueno, pasa. Este é a planta de abaixo do edificio principal, donde nos, bueno, aquí se ve como desde o patio este podríamos ter acceso ao edificio neste punto de aquí. Aquí colocábamos unha zona deportiva para unha especie de ximnasio, ¿no? Donde estaría a base da chimenea, unhos vestuarios nesta zona de aquí, unha zona de spa aquí e ao final de todo un cuarto para as instalacións, ¿no? Esta zona ahora mismo, digamos que está macizada por terra, entonces nos na proposta o que facíamos era vaciala para poder comunicarla cas plantas de arriba a través do ascensor e da escaleira, ¿no? Despois o edificio da Falperra, a proposta que facíamos era que estuera aí a Biblioteca Nacional do Estado, ¿no? Entón, bueno, en principio colocábamos aquí unha zona de control, o sea, o edificio se accedería por este punto de aquí, e aquí teríamos a zona de control onde está a escaleira e un ascensor que tamén iría ao exterior do edificio e tamén sería un ascensor panorámico, ¿no? Entón, bueno, zona de control aquí, sobre a zona de control manteríamos as tolvas tal e como están agora, o sea, toda esa estrutura de formigón, bueno, habría que ver se pode dar algún uso ou convén deixalas tal e como están, ¿no? Logo, hacia este ala, pues, teníamos unha sala de lectura e outra sala de lectura hacia esta zona de aquí, ¿no? Aquí adosado ao que a escaleira, pois iría unha zona de accesos, non? Para resolver o desnivel que comentábamos antes, entre esta zona de aquí e máis a zona central, o que facíamos era situar unhas pequenas rampas que nos resolvían esas comunicacións, non? E o mismo sucede neste punto de aquí, non? Esta zona é un poquinho máis alta que esta, bueno, pois unha pequena rampiña que nos permitía ter como dous ámbitos, non? Unha sala nesta zona e outra aquí. Se baixamos unha planta, pois xusto debaixo da zona de control colocamos unha pequena zona de administración con uns despachos e volvemos a repetir o tema da rampa porque ten o mismo problema de desnivel. Aparece aquí outra saliña máis, non? Nesta zona xa sería, digamos, que inservible porque é onde aparece a doble altura sobre a planta de abaixo de todo, non? Na planta de abaixo de todo o que facíamos era colocar nesta zona unha zona de almacenamento de libros, aquí na cabeza do edificio, un cuarto para as instalacións, e aquí ao principio de todo iría situado unha zona para investigadores, non? E neste outra zona de aquí, pois, aparecería un pequeno auditorio para unhas 90 personas que permitiría en un momento dado, pois, facer calquer acto aí de presentación dun libro ou calquer historia destas, non? E aquí sempre ao centro, bueno, pois, ven as comunicacións verticais, aseos e tal, non? O sea, isto nos permitiría tener tamén unha conexión entre o que é a calle Falperra e digamos, o que é o interior da panificadora a través tamén desta zona de aquí, non?
neste punto aparece unha escaleira que é unha escaleira de emerxencia que, bueno, por normativa temos que disponer aquí, pois nun momento dado fixera falta evacuar ao que é a biblioteca, non? Dalle para atrás un segundinho, Celso, por favor. Bueno, hai unha cousa que non comentei, o sea, a ubicación da biblioteca sería esta de aquí. Nos non na modificación puntual, sabemos que, bueno, que a Biblioteca Nacional do Estado, pois, en principio, a superficie de aquí se podría quedar un pouquinho escasa, non? Ou para calquera outra uso que se lle poidera dar a isto, non? Entón, nos na modificación puntual o que propuxemos é que houbera un espacio aquí que, nun momento dado, tamén se poidera excavar aquí debaixo do patio, que permitira, pois, gañar aí unhos metros e que nos fixera un pouco máis flexible o programa que quixéramos poñer aí, non? Pasa, por favor. Pasa. Bueno, isto é a sección da biblioteca, non? Bueno, aquí xa vemos que temos un nivel de acceso, que é este de aquí, que é onde estarían as salas de lectura, unha pequena rampa, outro nivel de sala de lectura. Hai un altillo por aí para poder acceder aos libros que irían adosados ao que é as paredes tamén. E despois nas plantas de abaixo, pois nada, temos aquí outra sala de lectura máis. Este espacio de aquí xa todo destinado ao almacén de libros cunha zona de instalacións aquí nesta zona e aquí o pequeno auditorio este, non? Con a entrada neste punto de aquí sempre. Pasa, se faz o favor. Bueno, esta é esta escaleira que me refería anteriormente, escaleira plataforma, non? Que son esas próteses das que falaba ao principio, non? Sempre esa relación, non? Desde a panificadora con a posibilidade de chegar aquí, vir hacia os hilos, ir hacia o edificio principal ou poder coller e continuar seguir hacia o que é, subindo polas rampas hacia o Palacio do Rei, nos parecía un recorrido que sería interesante e casi procesional, non? Me imagino a alguén baixando por aquí, pues bueno, debe de ser un paseo agradable, non? O sea, pasar, ainda que solamente seña, por atallar, non? O sea, de coller por aí. Que máis? Pasa, se faz o favor. Nada, pois este é o portal da panificadora, non? Que, bueno, que creemos que está moi ben. Eu creo que con isto acabamos, non? Bueno, antes de nada, dicir que, bueno, que aquí nos botou unha má tamén Patricio Otero Mariño, que anda por aí, que tamén é arquitecta xoven, e que, bueno, que o ideal sería que esta xente pues, non teña que marcharse a traballar fora para poder facer estas cousas. Vale, veña, gracias a todos. Claro. Sí. Venga. Ben, estos encontros rematan normalmente con un debate o